son moi gordas. 8, 9, 10, 11 e 12. ¡Feliz 2025! ¡Hola! ¡Arriba, arriba, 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 arriba! ¡Arriba, arriba, arriba! ¡Hola! ¡Feliz 2025! ¡Fuerte energía, energía, energía! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Feliz ano para todos! ¡Feliz ano! Atentos, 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 atentos. Todo mundo baixo. Todo mundo baixo, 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 baixo. Imos a meter un exercicio. Os de Vilagarcía sempre somos especiais, facemos algo que empezamos nós, ahora nos copian en moitos sitios de España, pero fomos nós os primeiros, dende o ano 1998. É un día especial para os vilagarciáns poder tomar as uvas antes que ninguén, moi rapidamente, porque teño que dar paso a uns rapaces que son un pouquiño coñecidos. En primeiro lugar, dar as gracias a toda a xente que traballou e colaborou para poñer a Vilagarcía a punto este Nadal, pero tamén para este Día das Uvas. Así que solamente vou a pedir 2 aplausos. O primeiro, para toda a xente que traballou para facer isto posible, por favor. Segundo, que o 2024 foi un gran ano para a nosa cidade, que o 2025 sea todavía moitísimo mellor para todos os vilagarciáns. E remato pedíndos outro aplauso, porque eu sei que este día sempre é moi populoso, temos moitísima xente, pero este ano todavía é moi especial, porque eu sei que tendes ganas de celebrar estas uvas con rapaces que se fixeron moi queridos, que son da nosa terra, que son de Vilagarcía, grazas a ele todavía Vilagarcía é un poquinho máis coñecida. Así que vos pido un aplauso moi forte para os mozos de Arousa. Moi bo día, Vilagarcía! Borja, Dime. a verdade é que quen quere estar en Lanzarote puidendo estar aquí en Vilagarcía con toda esta xente? Si, eu cando estaba subindo aquí ao escenario vendo toda esta xente dicía que ben que este ano tócame estar aquí e non repartir uvas cos meus compañeiros, porque pobriños para dar abasto con tanta xente, porque ven xente dende Córdoba, Segovia, País Vasco, Andorra. dende Andorra Dende tamén, Andorra. mi madriña. E o máis importante, a propia xente de Vilagarcía. O máis importante. Bueno, Estás nervioso, Bruno? Un pouco, a verdade é que non todos os días danse as badaladas e máis na túa cidade. Así que un pouco sí, pero é unha honra para nós estar hoxe aquí con todos vos a despedir o 2024 e a comenzar con forza o 2025. Tedes todos as uvas, o champán, estades preparados? Quedan 8 minutos, 8 minutos. 8 minutos. Ti sabes como funcionan as campanadas, Bruno? máis ou menos, é que hai 4 cuartos, non? Sí. Que a ver, como serían os cuartos? serían así como din don, como se fose o timbre da casa. Pero así de rápido ou un pouco máis lento? Un pouco máis lento. Vale. Din don. Porque logo confundímonos cas 12, non... Non. Hai que estar atentos. Son 4 dindons. A partir do cuarto, o quinto xa é a primeira badalada. Que como sería a primeira badalada? Sería solamente don. No, aínda non son, que vexo aí Eso, collendo xa uvas. non hai que comer todavía, Van a ir un pouquiño, bueno, iba a decir un pouquiño lento, son como as da noite, pero tede cuidado ao tragar, non queremos que morra ninguén hoxe aquí. Borja, pero ti sabes como empezou todo isto? Sí, pois isto comezou, naceu esta festa en Vilagarcía o mesmo ano que naciches ti. O mellor ano do mundo, é o 98. Efectivamente, naceu como homenaxe ao voluntariado. De feito, os voluntarios son unha parte moi importante desta festa. Agora están por ali ao fondo repartindo uvas, E de que cava. asociación?
hai moitas asociacións, pero eu tiro para casa e, por suposto, a mellor Arousa Moza. Hay que comprar un gato. Saca el Busquicelli para el perro como en una discoteca. Mi alegría cuando caigan las noches, cuando caigan los días. A ver esos coros.